A miña vida é moi sinxela. Nacín en Sao Paulo, Brasil. Meus pais estaban ali traballando. En concreto, meu pai, que era un reconocido ebanista e tiña unha fábrica de móviles. Herdei de meus pais un gran amor por ese país, pero xa me inculcaron estando aquí, pois viñamos cando eu tiña 3 anos. Bueno, estou contenta de que se viñeran, pois creo e estou segura que me trouxeron para un paraíso. As miñas inquietudes sempre foron de estudar, pero nos tempos que me tocaron vivir, a muller era para coidar a casa e os fillos, e despois de casar casi todas se dedicaban aos seus labores, como comunmente se lle chamaba a un machismo hasta fai pouco sostido. Así que con 13 anos, casi por os 14, recén saída da escola, fume para unha conserveira. Non era moi doado traballar en aquel entonces nunha conserveira, pois as formas eran bastante rudimentarias e había que traballar arreo, polo que a maioría das mozas traballaban no textil. Na conserveira traballaban de todo, aínda que aproveitaban as épocas do berberecho, mexilón ou sardiña. Despois, ao largo do ano, forte era o atún. A diferencia de traballar antes a como é agora actualmente fai un abismo. Cando viñan os camións de atún había que estiralo nun chan recén lavado e ao estiralo lavábase ben con mangueiras potentes para o día seguinte montar como se fora unha pescadería. Sacabanlle a cabeza, as vísceras e ben lavado emparrillaban e cocías. Hoxe faise todo por medio de cintas transportadoras e máquinas, nada que ver ao de antaño. Despois de cocido empilábanse nas parrillas, deixábanse enfriar e pelábano as mulleres. Para enlatar o atún había uns moldes e unhas mulleres metíano neles. Eses moldes iban a unhas prensas. Despois de prensados enganchábanos a unha máquina que a unha velocidade, para os mundos de hoxe irrisoria, sacaba as latas pouco a pouco, e unhas mulleres empilábanos e as rapazas transportábanas como se foran castillos de madeira e cunha axilidade, destreza e equilibrio formidables, aínda que algunhas caeran polo camiño e levaran mal fin. Logo botábaselle aceite á man, e cerraban as catatas, iban a uns enormes carros para esterilizar e logo pasaban ao almacén que as escollían, limpaban e estuchaban con delicadeza, encaixonábanse, daban ás tapas uns brochazos de cola e empilábanse en grandes e altas pilas, esperando que viñeran os camións para transportarlas ao seu último destino. Uns anos despois, a empresa na que eu traballaba, en concreto, contratou un francés que empezou a mover todo de sitio, a coller medidas e non deixar pés con cabeza, a decirnos como tiñamos que facer e o que non. E parecíanos que estaba tolo, pero co tempo démolle a razón. Facíase máis en menos tempo e con menos esforzo. Había chegado a época do traballo en cadena, algo desconocido en aquel entonces por todos. E o francés non estaba tolo, senón todo o contrario. Ao final, cambiou as máquinas, reorganizouno todo e cambiounos a mentalidade e a forma de traballar. Debo decir ao seu favor que non lle debeu de ser moi doado. Aínda que a xente daquela época tiñamos un sentido do deber e a responsabilidade moi pronunciada, diría eu. Se na época da sardiña ou do berberecho había que quedar hasta as tantas a traballar, a xente quedaba sin máis. Contan as máis vellas que ten habido días de cando chegaban á casa a lavarse, coller a comida e volver para a fábrica sin dormir. Hoxe debo decir que a fábrica está non só punteira en empezar a traballar en cadena. Temos xa fai máis de 24 anos máquinas que cerran 1000 latas por minuto. E no almacén as máquinas lavan, etiquetan, pesan, estuchan, encaixonan e paletizan elas solas as latas e as caixas tamén en minutos. Hoxe en día está todo informatizado. Sen exagerar, creo que facemos en 15 días unha produción superior que antes en un ano. Foi algo positivo, pois a lei da oferta e demanda podémola acatar por ter os medios adecuados. Hoxe converteuse na primeira conserveira do país e a número 1 de Europa. Creo que non podo contar nada máis, como se enlataba sardiña, mexilón, calamar, ensaladilla, cabalo ou berberecho terá que quedar para outro capítulo. Aquí acaba a miña historia de conserveira, que polo de agora levo 34 anos, e os que me quedan, adeus, gracias.